Ai, hola. Ola, digo Chiño. Si, son eu. Somos do novo programa Casas de Estrelas. Viñamos facer unha entrevista para coñecer a súa casa. Ah, claro, claro. Adiante. Esther ten todo así un pouco daquela maneira, pero pasade, pasade. Este é o salón. Aquí é onde facemos a maxia de Digo Chiño. Ademais dos episodios, aquí vexo a tele, descanso, amolo a Esther cando dorme a sesta, un pouco de todo. E aquí atrás temos uns estantes con libros e cousas chulas. Eu non sei ler aínda moi ben, pero os debuxos están estupendos. Logo temos tamén unha bici, que a Esther é moi fan de andar en bicicleta por Verín adiante. Xa caeu unhas poucas veces, pero non o deixa. Debeu collerlle gusto. Vedes que hai unha lúa tamén. Esther quería un sol, pero nesta casa a estrela só podo ser eu. E as luces esas que vedes, mercámolas polo Nadal, pero a Esther gustaronlle moito e aí quedaron. Eu penso que hai que cambialas. Os máis fans lembrarán o burato do ratiño que me roubou o queixo. Aínda ya teño guardada, xa o pillarei xa. Oíches, rato? Vou por ti, como te pille, vou te... Ai, a cociña, o meu espazo preferido. Gustalle cociñar? Cociñar? Eu? Ai, que bo. Por favor, a min encántame comer. E aquí está o vertedoiro onde lavamos a louza, o espazo para picar as verduras e uns andeis ben amplos onde temos un pouco de todo. E neste caixón temos o máis prezado da casa, o máis buscado, o que protexería ca miña propia vida. Os cartos? Non, meu Deus, eu non son materialista. Recordos, entón? Tampouco moi sentimental. Algún tesouro? Exacto. E que maior tesouro que... ¡Chocolate! Continuamos ca neveira, decorada co debuxo que fixemos Esther e eu. Que bonito. Oi, Esther, hai que mercar zumes! Ai, que desastre. E aquí está o noso comedor, onde fago os deberes. Cando os fago, claro. Pero isto non llo digades a Esther. E tamén almorzamos aquí. Ai, en fin, esta é a nosa casa. E os baños? Están en obras. E os cuartos? Señorita, entenderá que as estrelas teremos que reservar un pouco a nosa maior intimidade. Digo, Chiño, con quen falas? Ai, Esther, por favor, estás interrompendo a entrevista. Ai, de verdade. Ai, non digas parvadas. Veña, ven a axudarme, que veño cargada. Ai, o que hai que aturar. Ah. Pero será? Isto cortádelo, non? Non vos diría nada malo sobre min. Vale, genial. Pois vou colocar as cousas. Ata outra, queridos fans de Casas de Estrelas. ¡Mua!